Bueno, boa tarde a todos e todas. En primeiro lugar, quería agradecer ás asociacións de memoria non só por ternos convidado e acordarse de nós, sino tamén o seu traballo diario na recuperación. Non more a xente que non é esquecida, e iso é moi importante. Como sabedes, seguramente a CNT tiña unha importante presencia nas vilas e cidades de Galicia, na época. O presidio de San Simón foi unha excepción a este movimento que había de carácter libertario e anarcosindical. Entón, foron moitos os compañeros que estiveron aquí pasando unha tempada no cárcere, sendo torturados ou sendo executados. Traigo unha pequena mostra destes compañeiros que fixen gracias a la colaboración de Isabel Fernández, que é un historiador do anarquismo en Galicia, e quería comentaros estes nomes para que teñamos unha pequena referencia de quen era esta xente. José Sanjurjo Rodríguez, xastre coruñés, figura destacada do anarquismo del final do século XIX e principios do XX. Preso, a pesar da súa avanzada idade. Manuel Sayar Orellán, mariñeiro marín, morre afogado fugándose en agosto do 38. Rogelio Diz Fuentes, cantero de Vila García, condenado a 31 anos de cárceles. Antonio Alejandro de Ramos, traballador da madeira, condenado a 20 anos de prisión. Joaquín Abuín Pardo, mariñeiro de Vila García, xulgado por rebelión militar con resultado de sentencia a cadea perpetua. Ángel Chavera Fernández, mariñeiro de Cancas, condenado por rebelión militar a cadea perpetua. Jesús González, el Paco, fogoneiro en Vigo, 14 meses en San Simón. José Otero Lago, cantero de Vila García, executado no 36 tras o Consello de Guerra. Manuel Oubiña López, contratista de Vila García, executado. Francisco Casal e José González Iglesias, metalúrxicos e electricistas, ambos de la Ferguera, en Asturias, executados o 5 de agosto del 38 nesta prefallida. Urbalio Caelio, mariñeiro marín, Enrique Rosendo Cabo, camarero da Coruña, o Agustín Prieto Balsa, mariñeiro de Vigo, executado tamén. Para nós é moi importante recordar a estes e outros compañeiros. San Simón, lamentablemente, non foi unha excepción, senón que foi a norma en moitas partes do Estado. Para a CNT, que eu represento, a nosa maior orgullo, a súa loita, fai que nos lle podamos dar esta homenaxe, que é continuar precisamente a súa loita a día de hoxe. Saúde e anarcosindicalismo.